Saúdos e benvidos a todos, un programa máis, o segundo desta tempada de Contra o Crono. Estamos en Noia, posiblemente unha das capitais dos rallies aquí en Galicia. Estamos aquí co director de comunicación da Federación Galega de Automobilismo, Andrés Cachalvite. Que tal? Benvido a este voso rally. Sí, segunda proba, a verdade que abrumados pola cantidade de inscritos, pola velocidade na que se encheu a lista de inscritos, 20 suplentes, o que algo bo e malo ao mesmo tempo, e despois un formato de rally que nos consideramos que é moi interesante para os pilotos e que imos ver se sabe ben. Deixemos falar despois. De momento, falamos de inscripción, porque xa tivemos fai unhas semanas o Rally do Cocido, a primeira cita da tempada, inscripción espectacular, moitísimo Rally 2, R5, tamén os vehículos das copas. Repetimos un pouco ese mismo esquema nesta proba de Noia. Xa é agardado porque, bueno, aquí, como ben sabedes, Noia, o mundo dos rallies é un mundo con moitísimos xeareiros e tamén con moitísimos pilotos locais da zona que compiten nesta proba. Pero en calquera caso tamén, na cabeza, outra vez máis, R5s, Rally 2, outra vez moitísimos vehículos e de calidade e de nivel. Sí, sabíamos que era difícil igualar o número do Rally do Cocido, non? Pero temos 11 vehículos Rally 2 R5, estréase a segunda edición da Challenge R2 Star Oil, con 7 participantes, novidades importantes, pilotos de moito nivel. Sobre todo ese duelo na cabeza entre Alberto Meira e Dani Verdomás. Dani Verdomás logrou a primeira vitoria da tempada. Mágoa de Alberto Meira se abandono cando tiña xa prácticamente a carreira xa encarrilada para conseguir esa vitoria, eses problemas de motor. Sai penalizado, non? Sai co dorsal número 7, vai ter que remontar en certa medida, e despois creo que non nos debemos olvidar nin de Luis Vilariño, nin de José Lamela, incluso Iago Camaño, que é unha proba que se lle dá xeralmente bastante ben. As carreiras son así, un pasou o aceite por un cilindro, detonou e montou a avería e bueno, hai que resetear. Aquí xa vimos con gañas de loitar outra vez. Non fixemos prácticamente ningún kilómetro co coche en seco, con esta configuración que temos agora, co cal, bueno, na situación que estamos no campeonato, creo que debemos valorar tamén un pouco a regularidade, non? Teño claro que vou arrancar a bon ritmo, pero bueno, vendo como vai o coche, sentíndome cómodo, e ao final é un rally corto, sprint con tramos moi largos. Pero son tramos que combinan zonas moi rápidas, son zonas estreitas, frenadas moi fortes, rasantes, moi complicados. Para min é moito máis difícil, na miña opinión, moito máis difícil este que o que vimos de facer en la Lin. Pois da mala racha que levamos parece que costa coller o ritmo, pero bueno, vamos simplemente tratar de facer kilómetros, xa que non temos experiencia con este coche. Nada, o noso objetivo para esta carreira é conocer un pouco o polo, sumar kilómetros e sobre todo adaptarse aos coches da categoría R5. Salimos de la nave a probar un poco el coche y nos seguía saliendo a 3 cilindros y nos llegaron unas piezas que nos dejó de hecho Dani Verdomás para poder salir a 4 cilindros y bueno, vamos a ver qué pasa mañana y vamos a intentar dar todo lo que podamos e intentar renovar la victoria de hace 8 años. Bueno, pois xa o vedes, as ansias que ten Alberto Meira xa por recuperarse dese cero conseguido, non, moi ben, ese cero que lle caeu no Rally do Cocido por mor desa avería mecánica e sobre todo esa defensa dese liderato por parte de Dani Verdomás, que corre, non digamos na casa, pero sí a casa do seu copiloto de Brais, digamos. Sí, defende vitoria do ano pasado, foi co Hyundai, xa recoñeceu que se adapta moito mellor o Citroën C3 que o vehículo coreano. E o percorrido que decías antes, vamos a decirlo curioso, como mínimo curioso. 3 tramos, 2 pasaxes e se acabou o rally. Pero bueno, 3 tramos longos, casi 15 kilómetros de un sitio. Sí, fan a kilometraxe adecuada para o rally, son apenas case 90 kilómetros de treitos. Noia, Lousame e Brión son os 3 tramos que van a percorrer nesta edición os 140 equipos participantes desta 40 edición do Rally de Noia. Non hai Super Rally, recordemos, só hai 2 seccións, así que tamén haberá que, nunca mellor dito, nadar e guardar a roupa porque vai ser complicado. Primeiro bucle, os 3 tramos previstos para esta edición do Rally de Noia, intercambio de mellores tempos entre Dani Verdomás e Alberto Meira. O coruñés do Citroën era quen daba primeiro, mantendo o liderado da carreira ata o último tramo da sección. 150 más, y 9, 30,
medio, un poco tarde, derecho 82, 120, frenos, izquierda 2, redonda, fino. Logo de problemas con Brague, perdía tempo e caía ata o segundo lugar por detrás de Meira e apenas a 4 segundos do piloto de Skoda. Muy bien, 80. Frena fuerte, izquierda 6, menos de mucho, aguantar, lenta. 40. Tarde, raso de 87, doble de 30. Frenando se cierra mucho, fin ceñir y abrir fondo. Poco tache, se te corta fondo sin duda. Lo demais, poucas sorpresas de paraba a carreira. As seguintes posicións entraban dentro do agardado. Izquierda 8, estrecha, por centro, para. Ras, derecha 7, muy corta, 20. Izquierda 8, con ras, con fe. 40. En poste, ya, derecha 8 corta, 100. Luis Vilariño, malia problemas cos freos no último tramo do bucle, rodaba no terceiro posto. O piloto de Palas de Rei avantaxaba un pouco máis de 13 segundos a un José Lamela que tomaba ao pé da letra as súas declaracións dun día antes. Os mandos do Volkswagen era cuarto despois de que Iago Caamaño sufrise unha pequena saída de estrada na que perdía segundos vitais nesta pelexa. O resto de equipos na parte de arriba, Daniel Remuñán era sexto, pero xa a máis dun minuto do líder. A sétima praza era para David Couceiro. Alberto Nimo e Javier Ramos, con pequenos problemas no seu Hyundai, completaban posicións ata a novena, logo do primeiro bucle de 3 tramos. Sí, penso que os ingredientes disto son a gran afición polo motor e sobre todo ser un tipo curioso. Necesitaba crear un, e gracias a vivir na época de internet e tal, que nos podemos encontrar todo tipo de información. Fun aprendendo pouco a pouco, aprendendo a programar e crear videoxogos cada vez pois máis de maior calidade. Sí que é certo que eu tiña nocións de deseño 3D, de música, un xogo que intenta non inventar nada, pero bueno, sí que había que facer unha pequena volta de tuerca aos xogos de coches e enfoqueime no tema dos rallies desde unha perspectiva máis de xogos arcade, porque obviamente unha persona sola traballando, que a forma que traballo eu, non podo competir contra grandes empresas que fan xogos hiperrealistas de gran presuposto. E con éxito ou sen el, eu intento pois escapar un pouco dai, non? Xa sexa por estética, por cámara e así, facer algo un pouquiño diferente. Se faz algo arcade e algo máis fantasía, tes bastante liberdade a hora de crear tramos. Por exemplo, aí atrás subín coa miña parella o monte de Santa Tegra e pensei, hostia, isto estaría guai, non? Entón, cheguei a casa, Google Maps, a tomar referencias e fixen unha aproximación para o xogo. Este non é o xogo con máis coches porque está enfocado no rally, non? Os meus xogos tiñan diferentes tipos de competicións, pero este de rally chega a ter 90 coches, que a día de hoxe, que eu saiba, é o xogo de rally con máis coches do mercado. Quedeime con ganas de expandir máis competicións automobilísticas. Quero facer un xogo gráficamente sen ser realista, máis ambicioso e con máis tipos de competicións. Botaba un pouco de menos o de poder conducir un coche pois de calle, cousas así. Entón vai ir un pouco por aí. Asistencias e primeiro tramo da tarde. Vámonos a 8 fondo, cambia por dentro y 9. Volvemos 120 para poco tarde, derecho 8 más. Verdomás marca o mellor crono e recorta a diferenza con Meira menos dun segundo. Coa carreira no seu máximo, Meira trata de defender a súa posición, pero sofre unha forte saída de estrada.
Segundo abandono da tempada para De Vincios, que ve como se complican as cousas na súa loita polo título. Así as cousas, cunha vantaxe cómoda sobre o seguinte clasificado, Dani Verdomás e Brais Mirón optan por non arriscar máis e conseguen a segunda victoria da tempada no Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Ao final, creo que sobre todo, máis que o resultado, sentíme moi cómodo xa desde primeira co coche, cousa que en Lalín non. E, bueno, consegui arrancar un pouco o ataque, con o meu ritmo de sempre, sendo moi constante, indo moi confiado e tendo moitísimo feeling co coche, que ao final é o que máis valoro, non? Para poder seguir pelexando durante toda a temporada. E nada, a verdade é que unha mágoa ese abandono de Alberto cando iba a empezar a pelea pola tarde, pero bueno, sabemos que son carreiras e un día toca a un día toca a outro, digo sempre, non? Frena derecha, 1, cruce, sube. 30 vistos. Tras recto a fondo, 20. Sen cambios no resto de posicións, Luis Vilariño mantiño o segundo caixón de podio a pesar de que Lamela tratou de forzar a situación na recta final do rally. Ambos repartían un podio que ao mesmo tempo sitúalles na parte de arriba da clasificación xeral provisional deste campeonato. Sabíamos que iba a ser moi difícil para nós porque, ademais de non poderlo preparar moi ben, o primeiro tramo non me gusta nada, eran moi rápidos, a xente, tanto Verdomás como Alberto, este tipo de tramos fano moi ben, así que queremos ser o primeiro do resto, e se pasaba algo por arriba, pois estar aí. Cumprimos as expectativas que tiñamos nós, fixemos o plan que tiñamos prediseñado, fixémolo perfectamente, estamos segundos, poñémonos segundo do campeonato. Al final, despois de todos os contratempos que tuvemos antes desta carreira, que jueves a mediodía contábamos non poder estar na salida do rally, que máis podemos pedir, non? Que un terceiro puesto, coche inteiro, non fixemos máis labor que co que traíamos previsto desde a casa, que era sumar kilómetros nun coche desta categoría, e nada, dar as gracias a todo o equipo que estuveron traballando jueves toda a noite no coche para poder estaremos aquí. Problemas co embrague aínda trasarían máis a Iago Camaño na recta final de Noia. Con todo, lograba manter a cuarta posición por diante de Daniel Remuñán ou de Alberto Nimo, tendo en conta que David Couceiro abandonaba por un golpe un tramo antes de que o fixera Alberto Meira. A sétima posición de Javier Ramos precedía os mellores equipos das copas que puntúan esta tempada no Campeonato Galego de Rallys. Desvió de 7 en RAS, 75. Seguindo coa clasificación xeral do Rally de Noia, a oitava praza foi parar nas mans de Toñito López e Santiago Gil. Os de Yacar, na súa preparación para o Campeonato Galego de Rally Sprint, decidiron sair aquí para rodar e completar kilómetros, dominando de principio a fin na Top 10B. Os irmáns Iglesias sumaban aquí un novo segundo posto, tendo en conta que Abel Pampillón abandonaba nos primeiros compases de carreira. O local Fran Oviedo completaba podio con este Ford Puma N5. Sí, a verdade que non se pode pedir máis. O objetivo que tiñamos hoxe, que era facer kilómetros de cara ao Rally Sprint e seguir collendo a man ao coche, mellor imposible. Tramos moi rápidos, de moita reta, a verdade que para o noso coche non favorecía moito, pero moi ben. Espectacular, a xente increíble, animando a tope sempre neste Rally de Noia. Pola súa banda, na nova Top 10 Classic, victoria para Carlos López e David Saavedra, por diante de Rubén Santas e Antonio Cereijo. Novas caras, pero case os mesmos protagonistas na Challenge R2 Staroil. Manuel Souto volvía a deixar claro por que é campeón da mesma. Seis tramos e 5 mellores tempos. Souto terminaba primeiro por diante do seu rival de 2025, David Rivas, que agora cambiaba de coche para esta tempada e a quen avantaxou en máis de 50 segundos. Terceiro era un Jorge Pérez que decidía tomar parte neste trofeo con este Opel Adam R2. Souto tamén vencía na Top 10C, atopándose aquí unha oposición aínda máis forte por parte de Marco Lorenzo, co Renault Clio da Copa.
tiñamos pensado xa salir a ritmo desde pola mañán, intentar marcar a diferencia, e a verdade que nos saliu ben, tiramos todo o que puidemos, e con esa diferencia pois xa fomos gestionando, e unha vez que xa te adaptas a ese ritmo, pois foi nos máis fácil continuar e super contentos. A verdade que moi ben, un rally tranquilo dentro do ritmo que levamos. Derecha 6 con bote, 30. Na Pirelli AMF sen cambios con respecto ao pasado Rally do Cocido, Dani Álvarez e Adrián Vázquez dominan a pracer nesta Copa, sumando a súa segunda vitoria consecutiva. Agora sí, o equipo decidiu loitar esta tempada polo título. Guillermo Vilavedra e Antonio Mato remataron segundo e terceiro respectivamente. Queremos estar. Entonces, bueno, o planteamiento ahora seguir a Copa, xa que temos 2 vitorias, pois hai que seguir. Nada, unha vez que estamos metidos no meollo, hai que seguir e hai que luchar pola vitoria, claro que sí. Para rematar, na Criterium Recalvi, Juan Carlos Piru Castro e Ángel Rodríguez tamén presentan desde xa a súa candidatura ao título deste ano. Tras un Rally do Cocido de adaptación ao coche e a Copa, en Noia saíron a por todas desde o principio, logrando unha cómoda victoria con máis dun minuto de vantaxe sobre os seguintes clasificados. Geray González e Miguel Ángel Santiago, así como David Torres e Manuel Bouzón, completaron este podio. Veño dunha dinámica do nacional de estar acostumbrado a preparar ben os rallies, e aquí veño a facer o mismo. De feito, esta semana ao salir de traballar, eu traballo de noite, ás 6:30 chegaba a casa e non me poñía a dormir, poñíame a ver cámaras. Quero dicir que con isto que veño en serio é mellorar, claro. Pero Domás reforza o seu liderado no Campeonato Galego. Alberto Meira xa non pode fallar máis se quere pelexar polo título. Seguinte parada, Rally Mariño Lucense. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet.
A tempada no Supercampeonato de España de Rallys comezou de forma máis que prometedora para os equipos galegos. Iván Ares, Álvaro Muñiz e Jorge Cajiao están a ser protagonistas neste arranque de 2026. Cajiao tivo na súa man a vitoria no Rally de la Nucía. Unha picada impediulle o que sería o seu primeiro éxito neste certame. Ares sumou 2 segundos postos na Nucía e en Sierra Morena, puntuable tamén para o Campeonato de Europa e demostrando un gran estado de forma dende o seu regreso ás carreiras. Muñiz, pola súa banda, segue sendo un dos pilotos máis rápidos o que a sorte non acompaña. En Sierra Morena, unha picada apartaba do que tería sido un máis que merecido podio. Polo demais, Miguel Galloso e Alejandro Medín xa lograron respectivamente as súas primeiras vitorias tanto na Clio Trophy como na Hyundai i20N, presentándose como firmes candidatos ao título en ambas as copas. Na terra, Lorca, primeira cita do Campeonato de España, terminaba con Paco Dorado sétimo clasificado. 13º era Juan Pablo Castro e 14º e primeiro N5 o coruñés Marcos Canedo. Espectacular inicio do Campeonato Xunta de Galicia de Autocross na Catedral da Modalidade. Arteixo estreou o certame autonómico en 2026 con 90 equipos nas diferentes categorías, a mellor cifra das últimas tempadas. Moito público nas gradas, bo tempo e mellor ambiente. Os equipos comenzaron a competir baixo un novo formato de mangas, máis adaptado ao sistema nacional e internacional e que lle chegou un plus de dinamismo á xornada. Deste xeito, na clase 1, o vencedor foi Alex Vecino, por diante de Rubén Ramos e Javier Lea, presionado durante toda a carreira por unha combativa Laura Lista, que ao cabo foi cuarta clasificada. Faltounos, os entrenos, non a sesión de clasificación, pero, sacando eso foi un día de 10, moi ben. Jogander López remataba primeiro na clase 2, no que foi un monólogo na final da categoría. Segundo posto para Manuel Felípez, terceiro para Daniel Queijo. Hoxe sufrimos un pouco porque tivemos moitos problemas mecánicos e gracias á asistencia o pudemos solventar. De feito, agora na final pensamos que non dábamos acabado. Juan José Moll, preparando a súa participación no Campeonato de Europa, foi o gañador na clase 3, con 39 equipos nesta primeira proba do Campeonato Xunta de Galicia de Autocross. Segundo posto para Iván Couto, terceiro, Beto Lorenzo. La verdad que muy bien, nos ha faltado ganar la quali, por nada, hemos estado por 4 milésimas segundos, pero bueno, ya veíamos que pintaba bien el día, nos hemos encontrado cómodos. Pola súa banda, Joao Traila arrincaba tempada con vitoria na clase 5, co campeón en título Loro Bermúdez segundo e o italiano Bernardo Vitti terceiro clasificado. Saúl Martínez, que rematou cuarto nesta final, foi o gañador da Copa MRF. Solo nos faltó la quali por la pole, quedamos tercero y hemos conseguido hacer unas buenas luchas ahí con Lolo en la final, que fue un poco difícil controlarlo y aguantar mucho. Al principio los tiempos los tuvimos un poco flojos en las dos primeras clasificatorias, la warm-up la verdad que nos salió bastante bien, pero luego conseguimos remontar. Clase 6, apenas presente neste trazado desta volta, Carlos Mayo superaba a Sabino García, quen rematou moi preto do vencedor. Suspensión recién reparada, caixa recién revisada, grupo recién revisado tamén. E, tratouse todo o día de facer test, de probar e de ir mellorando os tempos.
Moitos equipos inscritos, máis de 100 na segunda cita da tempada no Campeonato Galego de Karting celebrado no circuito lucense de Outeiro de Rei, con sol e temperaturas por riba dos 20 graus o sábado e néboa domingo, o que provocou o adiamento no inicio das finais. Por categorías, en rookie dentro da modalidade llame, primeiro posto para Pablo Cardos, mentres que entre os Vortex o triunfo foi para Álex Fernández, con Carmen Pintor no segundo chanzo do podio e Izan Santamaría no terceiro. Daniel López fixo plena de primeiros postos na xornada do domingo e logrou a vitoria na categoría mini, confirmando o seu potencial. A continuación do piloto ourensán situouse Enzo Prada. Terceiro clasificado foi Jorge Núñez. Entre os mini Nobel debutantes na categoría, primeiro posto para Lucas Pazos, con Surayén Díaz en segundo lugar e Alex Pais no caixón máis baixo do podio. Alejandro Méndez foi o mellor da fin de semana entre os participantes da abondosa categoría Júnior, na que houbo 20 equipos participantes. Méndez, Kevin Fernández e Martín del Pozo completaban este podio. Un chanzo por riba na categoría senior, primeiro posto para Nicolás Rodríguez, o pontevedrés Saúl Vaz en segunda posición e Ilenia Domínguez terceira. Echamos o repaso a esta proba cos karts KZ, onde Luis Fernández acadaba o primeiro posto nas dúas carreiras e a pole, seguido de Pablo Capón e de Jorge Suárez, terceiro e gañador entre os KZ2. Rematamos así o segundo contra o crono da tempada. O programa estará de volta coa 8ª edición do Rally Mariña Lucense.